unha cidade na que viven clases creativas, un importante legado cultural que crea tendencias. Unha cidade vibrante e heteroxénea, con gran oferta cultural, ocio, música ao vivo, con excelentes equipamentos culturais e profesionais. Para atraer xente cool aficionada á gastronomía, á música, a profesionais e a familias. Oiche, Dani! Dani! Ven aquí, ó! Ven aquí, ó, mira o que di aquí. Mira o que di aquí, Dani. Mira, hai unha selección de un casting. E podemos ir a máis xente. A un casting? Sí. Non quero ir a un casting. Si, home, que hai xente cool como nós. A mí que máis me dá, eu non quero ir a un casting. Oiches ben, por nada do mundo. E se nos pagan? Se nos pagan. Desculpa, poderías apartar un pouquiño o coche? Pois sí, a verdade é que ando con prisa, sabes? Que pasa, non te chego ao sitio? A verdade é que non. Faime falla para quitar a cadeira de rodas. Perdón. Que ambientazo, canta xente cool. Que ambientazo, canta xente cool. Xa estamos aquí, contento por vir, non? Contentísimo. Claro que sí, díxenme, isto vai encantar a Jesús, vai facer unha ilusión bárbara. Juan insistiu tanto que non lle puden dicir que non. Moito, unha gran ilusión. Así me gusta verte animado, que ben vos pasar, que ganas tille de vir. Ningún, odio os castings, pero pensei que Jesús iba a gustar de facer algo diferente. Veña, moita forza. Podes conseguir todo o que te propoñas. Se non o tentas, non o vas a cadar. E xa sabes o que din. O importante é o xeito de facer as cousas, non como se fan. Eu tento axudar, botar unha man en todo o que podo. Para iso estamos, non? Para axudar. Eu creo que eles agradecen o moito. O que te digas, pareces o Pablo Coello a Monte Alto. Ai, Mireia, que chispa tes. Pero se non te collen, non pasa nada, Mira, teño unha idea. Por que non xogamos a ver quen ten a boca pechada máis tempo? Vale. Era unha trampa. Moi boa. É bo rapaz. Moi pesado, pero bo rapaz. Bueno, perdoa pola brusquedade de antes, polas presas, pero é que o primeiro casting o que veño e estou moi nerviosa. A verdade é que salto por todo, supoño que como a ti. Bueno, eu xa saltaba máis do que salto. Perdoa, quero dicir que teño ganas de sair correndo, xa me entendes? Bueno, correr, xa o boto de menos xa. Non sabía onde meterme, só se me corría a dicir cousas de pernas. Mira, non sei o que digo, como estou tan nerviosa case mellor non digo nada máis. Bueno, non te preocupes, muller. É normal. Chámame Pablo. Eu, Julia. Encantado. Pois, ti sabes canta xente van a coller? Non teño nin idea, pero polo que está tardando o ascensor debe estar a tope. Pois como non chegue o ascensor imos chegar tarde ao casting. Casting? Que casting? Pero onde ides? O casting que hai arriba. Estamos agardando o ascensor para subir. Queres me dicir que te ibas a presentar? Por suposto. E logo non dou batalla. Home, polo teu problema claramente non. O meu problema. Pero bueno, pero que é isto? Como que é isto? Onde pensas que vai? Non pode. Ti tamén te vas presentar? Home, claro que sí. Pois, guapa, polo teu aspecto tampouco me vales. Pero que dis por o meu aspecto? No, claramente non. Isto é tremendo. Pero quen eres ti para prohibirnos a nos subir arriba ao casting? Pois mira, eu son
A que decido quen se presenta e quen non. O sea que, por favor, ide marchando. Veña, non teño todo o día. Pero este tremendo, pero que te crees? Que maneira de vasallar. De verdade, bueno, imos, porque... Hola. Pero eses, onde viñan? Eses viñan ao casting, que che parece? É porque marchan. Home, ti crees que valen para él? Bueno, son riquiños. Non é cuestión de ser riquiños, Carlos. Claramente vese que non pode ser. Anda. Bueno. Imos porque senón estamos aquí todo o día. Si mandas, tienes a ser. É que non dou crédito con esta situación, menuda tipa. Bueno, mira, reláxate, mellor xa que subamos a tomar un café, se te parece, xa que estamos aquí. Bueno, pois tamén tes razón, pero para non toparnos con esa, vamos polas escaleiras. Polas escaleiras... Pero mira, creo que hai uns ascensores un pouco máis aló. Veña, imos, vale. Abúrrome. Dixeches que íamos pasalo ben. Isto é un rollo. Non tedes nin idea. Que pode ser máis divertido que ir a un casting? Isto non ten moita pinta de actividade extraescolar. Como que non? Así aprendedes un pouquiño da vida. Pero que vamos a aprender nesta cola? Mellor estar aquí que estar subindo a Torre de Hércules que despois estades cansados de subir tantas escaleiras. Poderíamos ir ao acuario. Sí, a ver peixiños aí metidiños nas peceiras. Aí todo o día os pobriños metidiños nas peceiras. Hola Eva, que tal? Hola Miguel. Hola. Que hai? Que hai? Canta xente no casting, non? Sí. Nada, a ver se hai sorte. A ver se nos collen, non? Verdad? Sí. Había gente, oye, tío. Mucha jeta. Uf, vaya rollo canta xente. É mellor. Non é moito mellor así, con tanta xente ilusionada. Pero que dis? Isto é un rollo. Pero, onde vas? Home, vou facer unha selección, porque senón non rematamos ata mañá. A ver se vai rápido isto, porque teño moitísimo que facer. Ademais, pedín permiso no traballo, entón... ¿A dónde vas? A ver, non me movo daqui. No. Non. No te cuele. Xa adiantei un cacho, non vos importa que quede con vos aquí, non? Sí, sí, pero sí, pesita. Ti non me vales. E logo por que non? Bueno, este casting non está pensado para xente como a ti. Ai non, e logo para quen? Persoas así, xa sabes, normales. Xa vexo, xa. Ti sí, vale máis ben. Ti, pouco pelo. Señora, vostede tampouco. Por qué? Home, porque estamos buscando xente xoven. Pero que me está chamando bella? Señora, non teño todo o día. Oye, míreme que eu son moi cool. Sí. Ti sí. Eu? Sí. Ti non me vales, non? Ti sí, moi ben. Logo quedamos, Dani, a min botaron, non me queren. Ímonos. E por que se xo que eu se valía? Mira, Dani, que te ves comigo? Que este casting é unha parvada. Así que por defender unha situación injusta, ela chámame borde a min. Co borde que foi ela. Xa che digo. A min que te votou por guapa máis que por borde. Ti tampouco. E eu por que non? Porque non podedes. A ver, iso non é unha razón. Ah, non? Pois agora ti tampouco, por repugnanta. Ah, moi ben, por repugnante. Mira, sodes moi riquiños e tal, pero non valedes para este casting, non é para xente como a vos. E como somos? Xa sabes, diferentes. Non sabemos. Bueno, mira, non me podedes facer perder o tempo, vale? Xa verá outro día que haxa un casting para xente como a ti. Unha cousa é que eu me queira coar nun casting. Mal feito, recoñezo, ninguén é perfecta. Pero que tan borde non se pode ser. Xerba, é que o que estás dicindo non ten sentido. Mira, o que non podo estar perdendo tempo así, vale? Nin que vos perdedos o voso. E a vida é así, non hai ningún problema. Entonces xa nos veremos noutra ocasión. E ti non quero que volvas a aparecer nun casting que fago. Non te preocupes que non aparecerei, non me verás. Ti non quedas porque a min botoume por bella. Díxome que era moi maior, é unha borde. A vos tamén vos votar? Sí, díxome que era moi maior. Chamoume bella. Pero ti cantos anos tes, agua? 60 Bueno, 70 Bueno, pero eu son moi cool do noso señor. Non me ves que son moi cool do noso señor? Ten que ser, agua. Ti és mazo de cool. A edade está na cabeza, non no DNI. Tremenda tipa,
Vaya, manda. Moi borde, moi borde. É mala. Malísima. Vos tranquilos que non tedes a culpa de nada. Que tipa máis desagradable. Pois a min díxome que polo meu problema, non sei que problema sería a barba, ou non sei. Que daban ganas de darlle unha patada, ti non? Bueno, unha patada quizá que non. Ai, sinto, non sei o que digo. Déixame que invite eu por parva. Tomamos algo e xa non falo máis. Veña, vale. Pero que me pasaba? Que desastre! E como no que era? É que sempre que me gusta alguén póñome nerviosa. Que con tanta rapazada non valía. E mira que se portaron ben. Son uns santiños. Que é iso? Collémolo. Bueno, mellor levámolo de recordo da actividade extraescolar. Mola. Ti sí? Ti tamén. Vos tampouco. Xa verá castings para xente especial. Como que nos non? Non ten dereito a tratarnos así, co ilusión que lle facía o meu amigo. Quen? A min? Sí, non dixestes antes que sí? Home, é unha gran ilusión. Ve. A ver, non quero ser mala, pero non vistedes o anuncio? Sí, é que poñen anuncio sobre que non podemos vir ao casting. Hombre, non poñe nada, pero xa se entende. Necesitamos, para casting, xente normal. Como normal? A ver, non é que vos non o sexades, pero necesitamos xente sen problemas. Gráballe aí. Podes repetir iso da xente normal? A ver, que sí, que non hai ningún problema, pero xa vos chamaremos para outro casting. Non ten dereito a xogar coa ilusión da xente. Todas e todas somos normais. Quen esti para decir quen é normal e quen non? Ben, o que ti queiras. Vostede pode marchar tamén. Estinda por riba, sordo. Que vostede pode marchar tamén. Que non me berre. É porque eu non. Porque non sabería onde mirar. Non verei, pero ben sei recoñecer unha parva. Veña, imos. Sinto, Jesús. Sei que che facía moita ilusión. A min? Sí, moita. Pero é tan difícil de entender. Este non é un casting para xente con problemas. Vale, a vida é así, eu non poño as regras. Xa verá outros casting para vos. Queren deixar de gravarme? Se eu non teño nada contra vos. Eu colaboro en ONGs e cousas así. Pero de verdade, non podemos perder máis o tempo. E ti tampouco me vales, cariño. Eu non son o teu cariño. Xefa, non crees que te estás pasando? Non, é o meu traballo. Pero poden protestar, están grabando. Non van protestar, se non ten nada que facer, se estamos facendo o correcto. Non podía quedar así, é que iso non se pode permitir. Mira que es maleducada. O que ti queiras, pero déixame traballar. A mí non me parece así. Mira, non teño ganas de discusións. Se ela non entende, explícallo ti. Esa non é maneira de falar, Mireia, deixa, non perdas o tempo, Ti cala, non sexas tan pesado. Vale. Explícame por que non valgo. Mira, vai con teus amigos, que seguro que tedes moitas cousas que facer. Non me dá a gana. A que está montando Mireia. Fai ben. Non vos preocupedes, se non lles valedes, eu tampouco, non vou a participar niso. E xa sei, entendo que esteades enfadados, pero se queredes falar, falámolo, que para iso estou eu, para axudarnos. Veña, choca aí. Deixa, non fai falta. Non? Non? Vale. A ver, non pasa nada, chocome a min mesmo, xa estou afeito. E ademais, dache enerxía positiva. Xa publiquei os vídeos no Twitter. Jesús, sinto moito, sei que che facía moita ilusión. O que? O casting. Ai, mira, a mí non me facía ilusión ninguna. É porque viñeches. Porque pensei que che facía ilusión a ti. A min? Eu vim por ti. Bueno, o caso é que agora enfadoume esta tipa, non debería ser coa súa, Así que a vos tampouco vos quixeron para o casting, non? A min, por vecha, non o entendo. Casi nin teño 70 anos. E eu por estar con todos estes, e mira que son uns anxeliños, non fan mal a ninguén. E a min me dixeron que non querían xente cos meus problemas. Non sei quen lles dixo que me gusta comer o chocolate ás paladas. Non é derecho! Pois non, a verdade é que non, isto non debe quedar así. Claro, unamos para protestar. Non pode facervos desertar dos vosos soños. E percibo unha forza, canta enerxía, verdade?
Si ti o dis... Veña, xuntemos as más para lograr toda esa enerxía positiva. Non sempre se acerta, A xente non é moi da enerxía positiva. Ei, mirade isto. En Twitter sei que nos votaron. Hai varios vídeos e todo. É verdade. Pois eu penso que isto hai que aproveitar, non? A ver, eu creo que temos que volver ao casting todo o mundo. Pero antes, propoño facer uns cartéis. Bueno, nos podíamos quedar por aquí. Sí, retuiteando nas redes sociais ou algo así. Estou empezando a detectar outro tipo de enerxías e non me gusta. Si, son eu. Non, estou traballando, non mirando o Twitter. Que me dis? Pero... vou mirar, logo te chamo. Ana. Ana! Viches isto? Non. Vaya hashtags. Boicoto o casting. É por unha vez que somos trending topic. Si, é unha maravilla. Veña, colle a chaqueta e imos para ali. Vale. Eu non me penso mover daqui. O que me faltaba. Ora cántanos o do barco de Chanquete. Eu vou a ese casting. Que non sexas pesada. Queremos participar. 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 Pero vos que queredes? Outra vez por aquí? Queremos ir a un casting. Ai, de verdad, non sexades pesados, non pode ser. Deberías deixarnos participar. Pero por que ia facer iso? Porque queres o mellor para o anuncio. Que sí, que sodes moi riquiños e tal, eu vos entendo. Pero este non é un casting para vos. Deberías de ver isto. Ora non podo, non ves que esta xente me está ameazando? Deberías de velo. Mira os tweets. Non creo que teña tanta importancia. A xente pasa das redes sociais. Ti crees? Pois o hashtag boicotcasting é terceiro na lista de trending topics. Xa non. Eso, a xente pasa enseguida das redes. Somos os primeiros. Trending topic. Que dis? Que horror! Lamentable. Inaudito. Unha cousa, sais moi ben nos vídeos. Que ninguén vai ao casting. É que non entendo por que non deixache participar a xente maior. A ver se me explicas. Pero isto que é? A ver, Uxía, isto vais a mañar seguida, verdade? A cidade ideal na que as barreiras só están na tua imaginación. Isto é unha broma, non? Na que todas somos iguais. Vaya tola. A cidade para os nenos e as nenas. Queredes parar?
Unha cidade para todas e todos. Vaya comedia, non? Na que non hai xente diferente. Sen barreiras, isto é mentira. Unha cidade dinámica, de xente nova. Isto gústame. E non digo se é xente cool. Unha cidade para o mundo. É a boa. Ben, que cidade queremos? A cidade do todo o mundo, a cidade na que vivir, a cidade imaginaria que diría Calvino, a cidade que temos que construir entre todos e todas. Pero, como sodes? E todo isto foi o comezo dunha gran patrulla cidadá.